Estamos moi contentos de estar hoxe aquí. Imos comenzar a nosa actuación cantando un villancico popular de Alemaña, pero traducido ao galego titulado Klingelingeling. De procedencia estadounidense. É unha das cancións tradicionais de inverno máis coñecidas e cantadas en todo o mundo. Nós imos facer unha versión cantada en galego. Celebrando noite boa, todos xuntos no fogar. O Nadal
inédita composta por este curso por Pedro Rodríguez e a nosa profesora de música Marta Pérez. Ímolo facer coa marcha Radenski, con acompañamento de percusión corporal. Moitas grazas por a vosa atención e esperamos que lles gustase a nosa pequena actuación.